Paso xa directamente a como está sendo, segundo a prensa, a Consellería de Educación, a Xunta de Galicia, como está sendo o inicio de curso. Que xa vedes que está sendo unha cousa maravillosa. Más de 1.200 novos profesores incorporanse ás aulas tras aprobar as oposicións deste verán. Román Rodríguez, Conselleiro de Educación, con menos alumnos temos máis aulas e máis profesores. Román Rodríguez destaca o Plan Mega como un paso de xigante cara á educación do futuro, no curso con máis iniciativas novas de personalización e apoio. Galicia inicia este curso coa maior modernización do sistema educativo galego dos últimos 30 anos. Vos notastes algo? Notastes algo de modernización? Saíronvos antenas ou implantáronvos un chip en algún sitio? Ainda hai máis. Educación potencia a atención docente á diversidade e estrena ratios no novo curso. E bueno, hoxe xa foi como... A noticia de hoxe foi como o boom. É dicir, Galicia contra este curso con 31.603 profesores, profesoras non, só profesores, a cifra máis alta da historia no ensino da comunidade. A semejante propaganda que eu xa vos digo que nunca vin no que levo traballando en educación nun inicio de curso. Víades aí nas noticias o tema das ratios, non? Vale. A ratio, o que é certo, é que só se está reducindo a día de hoxe en cuarto de educación infantil. Poño un exemplo. O meu fillo comeza mañá primeiro de primaria. Vai comezar nunha clase de 25 alumnos, cando a ratio supostamente se baixou a 20, pero só en cuarto infantil. El vai comenzar primaria con 25 alumnos e vai acabar primaria dentro de 6 anos, ou cando sexa, con 25 alumnos. É dicir, o meu cativo, por exemplo, non vai ver absolutamente nin vai cherar ningunha reducción de ratio. Así que non me vendan vostedes na prensa que se reduce a ratio en Galicia. Non. Decide a verdade, reducimos a ratio de momento só en cuarto de educación infantil porque temos un plan de reducción de ratios que dura máis de 10 anos. E poñede tamén que o resto, por exemplo, o bacharelato, comezará a reducción, se comeza dentro de 3 anos, cando remata a reducción na etapa de educación infantil. Está recollido así no acordo asinado, vale? Pero que ademais dese bacharelato, no resto de etapas non existen en canto a reducción de ratios, non hai ninguna reducción de ratios. O mesmo co horario lectivo. Falemos ben de reducción do horario lectivo. Digamos que no corpo de mestres se reduce o horario lectivo a 23 horas, pero non ás 21 que tiñamos antes da crise. Pero decide tamén, cando se fale de reducción do horario lectivo, que a ESO, o bacharelato, FP, o resto que non enseña o corpo de mestres que lle baixaron a 23, seguimos co horario máximo lectivo que establece, o sea, co máximo posible en todo o Estado. Non falan nada, se vos fixades, a propaganda apenas fala de burocracia, de reducción de burocracia. Por que? Porque moita palabrería, pero ningún feito. É dicir, aumentouse as horas de reducción dos equipos directivos para que poidan atender a burocracia toda que teñen en riba? A que non? A que tampouco tedes nos centros máis persoal administrativo que se ocupe de temas burocráticos? A que tampouco? Non poido irme deste directo sen falar do maravilloso Plan Mega e vou vos contar o que hai detrás do Plan Mega. Son 400 docentes, non? Atención á xogada. 400 docentes. 200, como podedes ler aí nas publicacións da Consellería, 200 son creo que para proa e 200 son de reforzo, vale? Dos 200 de proa xa nos imos olvidar, porque eses 200 de proa, como os paga un ministerio, como é un programa do ministerio, a Consellería non lle costa un peso. Pero vamos a olvidar deses 200, quedan nos 200, vale? Calquera persoa con 2 dedos de fronte colle a adxudicación do CADP deste ano e colle a adxudicación do CADP do ano pasado, vale? Contades as adxudicacións que hai este ano menos de PTL que o ano pasado. Se o facedes as contas, é dicir, ides contar que este ano hai sobre uns 80, 90 PTs e ALs menos que o ano pasado no CADP, vale? A iso, sumádelle que cando este ano se adxudicaron as prazas de atención preferente, houve unhas 30 prazas, poñedelle 30, 40 prazas, que non se deron de atención preferente. Vale, entón estamos aforrando en total entre os que aforramos no CADP e os que aforramos na atención preferente son uns, ponlle case 150 por aí, vamos poñer un número redondo que son de letras, 150 docentes menos de PT e AL no CADP, porque os de atención preferente tamén saen no CADP, vale?
Entón, lembrade que falábamos de 200 de reforzo, porque os outros 200 eran para, dos 400 eran para probas, non? Vale, pois agora pensade a diferenza que hai, en vez de sacar 200 docentes no CDP a maiores, saco agora 200 a principio de curso. Cal é a diferencia principal? Os cartos que me vou a forrar, porque os 200 de principio de curso só lles fago o contrato a 30 de xuño. En cambio, se os saco no CADP, teño que facer contrato a 31 de agosto. A que nunca iríades nisto. E despois tamén víades antes unha noticia de La Voz de Galicia. Más de 1250 novos profesores incorpóranse ás aulas tras aprobar as oposicións de verano. Pero como que 1200 novos profesores? Isto dá a entender que hai 1200 profesores a maiores, novos. E isto non é así. Que pasa nas oposicións? Que só saen as plazas de profesores que se xubilaron. Polo tanto, non me digas máis de 1200 novos profesores. Dime, 1250 profesores sustitúen aos 1250 que se xubilaron. Se non vos parece moito estas argumentacións que vos acabo de dar, as familias do CEI Pareouta non levarán as crianzas a clase ante os continuos recortes da Xunta. Teño máis, A AMPA da Póvoa de Brollón secunda unha protesta fronte á sede da Xunta. A AMPA do Colexio Vila de Cee denuncia os recortes de educación e chama a mobilizarse o 10 de setembro. Recortes no CEI Fonte Díaz de Touro. A AMPA Santaia convocou dúas concentracións, patatín, patatán. Hai máis, Concentracións hoxe polos recortes previstos no Colexio de Touro. Mais, desde a AMPA, en colaboración con non sei que, mércores 11 do 9 de media hora, concentración dentro do centro CEIP e Loisa Ribadulla. Mais, AMPA na Paván Ceipa Banqueiro. Unímonos animando ao alumnado e os seus familiares e aos docentes dos centros afectados a facer unha concentración. Sigo. Agroma Sober. Mañá comeza un novo curso marcado polos recortes educativos nas comarcas da Ribeira Sácara. Sigo. AMPA Miño Castro Baxoi. Representantes da AMPA, pais e nais acompañaron ao profesorado nunha concentración de protesta. Sigo. Nunha concentración denuncian que se supera o límite máximo de 25 contar os que sofren discapacidade. Protesta da AMPA do Quiroga Palacios. Sigo. Desde a AMPA queremos convocar a todas as familias á concentración que terá lugar o luns 2 de setembro, patatín, no CEI Berea Segade. Sigo. Non aos recortes no CEI Predouzo. Que aínda vos parece pouco isto? O outro día en Instagram, cando vin as noticias estas todas de propaganda da Consellería e do ben que vai a educación, pois dixen, por que non collo e poño no meu Instagram estas fotos e lle digo á xente, mira, chámame a atención esta publicidade así pagada da Consellería, entón gustaríame saber se é verdade, entón puxen iso en Instagram. Entón, recollo aquí tamén unha escolma, porque poñer todas as respostas que me mandastes prometo que é imposible. Cole do centro de Vigo cun docente titor menos. Outes, CEIP das miñas fillas, CIP das miñas fillas, dá aulas o meu home, 27 docentes, así que coas 23 horas, 54 horas menos. Case non hai gardas, reduces un grupo do club de lectura, reduces apoios, reduces actividades de polos e de innovación, reduces o tempo de coordinación de biblioteca. No meu centro teñamos 2 PTs e medio ata agora. Este ano temos un PT e un terzo que non dá para nada. Nos primeiros 10 e terceiro de ESO non se pode traballar. Así que EEI con 3 aulas, 3 mestres de infantil e mestre de apoio itinerando. Peor que o curso pasado, coas mesmas circunstancias. Mega interesante. Acabo de incorporarme en prácticas, mas no meu centro, en Monforte, a primeira nova foi que pasamos de ter 2 PTs a media. Trátase dun centro con varios TEA e moita diversidade. Pois no meu centro, un CPI, estamos en PT en secundaria, é un centro pequeno, pero temos moitísimos alumnos con necesidades, temos coidadora a L, dixernos que temos PT concedida, pero non sabemos nada, non sabemos como imos comenzar o curso, para que a L poida atender a todos os rapaces que o necesitan, diría que estar 10 minutos aquí, 10 minutos alá. No cole da miña filla, o CEI pos casais, xa tiveron problemas para poder matricularse en infantil pola ratio, agora no ratio de primeiro e segundo a pasan polo forno, mentre os profes fan malabares para que se poida desdobrar de forma interna, sacando horas de onde non as teñen. Pois acabo de incorporar moies de Melide para unha FP dual. O ano pasado non tiñan instalacións e este ano seguimos sin telas. Andaron docentes de reforzo en un CEI pequeno dunha soa liña que damos sin 40 horas docentes, a ver como apañamos en profes a maiores. A realidade está sendo que, sendo profe de secundaria de inglés, me deron o ámbito de comunicación e sociedade na básica de primeiro e de segundo, onde teño que dar castelán, galego, sociais non inglés, cunha hora semanal de cada asignatura. Para comezar, é inviable en 10 horas de trimestre dar os contidos todos. E ademais, teño que dar FP en 5 ciclos de FP técnico da rama de sanidade e artes gráficas, obviamente, nin idea de farmacia e laboratorio. CEI Balaídos, Vigo, 6 liñas de infantil, suprimen unha por entrar 18 alumnos de 3 anos en xuño, 2 profes suprimidas, unha titoría de apoio, é un centro no que sempre chega alumnado durante o curso, tanto que xa chegaron 2 ou 3, non me lembro ben agora en setembro. Moitas necesidades en todo infantil que non van poder atenderse por suprimir o apoio. A maiores este ano non mandaron unha PT provisional que se ia mandar polo número de necesidades. No xograr reduciron un profe, temos alrededor de 20 alumnos máis.
No meu IES, o segundo bacharelato, están entre 31 e 33 alumnos. No meu centro non nos enviaron o mestre de educación infantil que por número de alumnado... Podría seguir, é dicir, teño, fixadevos, tropecientos mensaxes de recortes, vale? Tropecientos. Recortaron 2 PT e unha L no cole do meu fillo, é dicir, podría seguir aquí case hasta mañá. Que non nos falte o humor, vale? Que non nos falte humor, temos que levar estas cousas con alegría. Entón, para leválas con alegría, eu vos ensinar aquí unha serie de titulares que me gustaría a min que aparecesen nos medios de comunicación, vale? Pode dar a impresión de que son titulares reais, porque o parecen, pero non son, vale? Son titulares fake, son falsos, son feitos por min, escritos por min, pero son titulares que perfectamente poderían estar nos medios de comunicación porque detrás deles o que hai é unha realidade. O profesorado de ESO, bacharelato, FP e OI e ensinanzas artísticas mantén o horario lectivo máximo do Estado, 20 horas lectivas. Somos, xunto con, penso que Madrid a día de hoxe únicamente, as únicas comunidades que non recuperamos o horario lectivo que tiñamos antes da crise de 18 horas en ESO, bacharelato, FP, OI... Outro titular que podría aparecer perfectamente na prensa pois é o que vos comentaba antes. Rueda anuncia que este ano Galicia contará con máis de 100 docentes menos de PT e AL, porque no CADP, se os contas, son os que saen sobre 100 docentes menos de PTL. O que vou ler é así, pero é un pouco difícil de entender e de explicar. A Consellería, os sindicatos, Comisión Sampe e o UGT acordan desasinar o acordo de melloras e asinar o desacordo do acordo de melloras. É dicir, explicado con outras palabras, asinaron unha cousa hai uns meses, agora non se vai cumplir e polo que se está movendo e tal, parece que tamén lles vale. Entón, desasinan o acordo para asinar o desacordo. Outro titular que podería existir, pois é este: o alumnado matriculado en quinto de educación infantil 4 anos nunha clase de 25 rematará a súa escolarización dentro de 8 anos co mesma ratio que vos comentaba antes do meu cativo. Outro que podería existir perfectamente: a reducción de ratios na ESO non vai comezar ata dentro de 3 cursos. E bueno, isto é principalmente o que vos quería contar sobre a realidade do inicio de curso, a realidade segundo os centros de ensino, segundo os docentes que traballan neles, e non segundo os que desde un despacho se dedican a publicar en prensa o que lles dá a gana para vender que o ensino vai de puta madre.